O Courel en Compostela. Mirou unha vez máis os vidros húmidos e veulle á cabeza aquel verso que en tantas ocasións remoera entre os labios mentres pisaba as rúas molladas. Chove pra que eu soñe. Si, hoxe tamén chove pra que eu soñe as terras afastadas que non se albiscan nin desde a máis alta torre desta cidade que se sulaga baixo intensa treboada. Pouco despois, o escampo permitiu que a luz inundase o cuarto onde repousaba sobre a mesa un libro aberto. Estaba xa gasto polo uso e polas pegadas das moitas mans que o abriran ao longo da súa vida. Tocouno case cunha reverencia mística e entrou, a través dun carreiro encosto, polas largacías terras courelás. Rodeábano soutos centenarios e os ourizos estraban o chan cunhas castañas lustrosas nas que esvarar a cada pouco. En Parada estarán a face o magosto na taberna e sempre agasallan os que toman a chiquita cun prato cumprido de castañas recén asadas. O olor a fume esvaíase sobre o limpo ar da montaña e de repente trouxo de novo a realidade dunha casa urbana, dun cuarto onde o lobo non berraría o seu ouleo. O piapaxaro impoñente, rodeado dunha brétema mesta, sobranceaba na foto algo amarelecida que tiña colgada da parede no lugar principal do seu estudio. O piapaxaro, que cumpría subir aos poucos, so pena de perder os folgos xa a media altura. E desde alí, observando os tesos cumes do Courel, a lonxanía inmensa que en días despexados asemellaba unha paisaxe case lunar. Un pico, outro, outro, outro. Até onde alcanzaba a mirada, pedras sobre pedras a formaren montañas. Alí si que se sabía moi ben o pouco que era un home, unha parte insignificante fronte á man harmoniosa da natureza. Pensaba niso mentres emprendía o regreso ao val desde o máis alto do curuto, e tamén cando os ruídos da cidade, amortecidos polos grosos vidros, entraban no cuarto. Lembrou que no Courel había outro son interior: cis, zas, respiración, en ritmo binario e movemento de van que impoñía a gadaña a cortar a erva. Cis, zas, respiración, cis, zas, respiración. Unha tarde de chuvia, como a que agora vivía, o poeta comentara que este ritmo se che metía no corpo e xa o levabas contigo todo o tempo. Tamén os seus poemas comparten este diapasón ancestral e primitivo. Cis, zas, respiración, cis, zas. Co poeta pasa agora as páxinas do libro máis amado e descubre a poderosa evocación das augas e do vento, o chiar dos paxariños no bico do brelo, que chegou o cuco á parada do Caurel e alegra xa a entrante primavera. Descoñece se en Compostela o cuco se escoita nas rúas que levan a pedra cara ao centro, pero nota no corpo a ansia por espelirse e meter dentro de sí toda a primavera courelá, co seu inzar de verdes tonalidades polos bosques. Algunha vez tivo medo de estar só nesa inmensidade, por si o engulía dun bocado. Temeu ao lobo e os seus cairos carnívoros, e fixo cos sons un espello dese pavor atávico. Pero hoxe daría o que for por voltar, sequer só unhas horas, a sentir a herba mollando as pedras, as pernas coa súa friaxe vexetal. É por iso que se refuxia nas alamedas de Compostela e que onde ve un xardín pisa a terra cos pés nus nun xesto de reverencial respecto. Nunca volverá a sentir as avelaíñas rondando unha luz mortecina na lareira da casa, nin as parolas dos vellos, nin sequera o courel da infancia, porque este que agora evoca non deixa de ser filtrado por moitos cribos que fan del un soño fermoso. Chove para que eu soñe, si señor, como dicía o poeta do Courel no libro máis amado, aquil onde os eidos foron cosmos.